O Concello de Ribeira programa para este Nadal dous cursos infantis sobre informática e fotografía. 80 nenos poderán falar por videoconferencia con Papa Noel dende as instalacións da Aula CEMIT de Ribeira. A programación informática de Nadal do Concello de Ribeira regresa por estas datas e como novidade este ano a Aula CEMIT vai brindar a posibilidade de que 80 nenos e nenas do municipio pertencentes a dous centros educativos teñan a oportunidade de falar por videoconferencia con Papá Noel, que os atenderá dende Laponia unha semana antes de visitalos en Noiteboa. A actividade terá lugar o lunes 16 de decembro pola mañá e dende a Consellería de Innovación Tecnolóxica agardase estendela a outros nenos e nenas e a outros colexios en futuras edicións. Van a ser dous cursos, o primeiro coa temática de iniciación a informática, e, fai o teu debuxo, animas túas fotos e navega por internet, está dirixido a rapaces e rapazas entre 7 e 10 anos. E levaríase a cabo entre 23 de decembro e o 3 de xaneiro, facendo coincidir coas vacacións que teñen os nenos estas navidades e tamén axudando a conciliación familiar dos pais e das nais. Tamén do 23 de decembro ao 3 de xaneiro, de 12 a 1 e media, terá lugar un segundo curso denominado Retocas túas fotos, esta vez destinado a alumnos de 11 a 14 anos. O segundo curso sería coa temática retoca as túas fotos e monta teu álbum está dirixido, iría dirixido a nenos entre 11 e 14 anos, un poquinho máis maiores, tamén entre o 23 de decembro e o 3 de xaneiro, en horario de 12 da mañán a unha e media da tarde. Entregaremos, como sempre, un diploma, e recordar que os cursos son totalmente de balde e xa que nada alto, daremos un agasallo. E como novedade estas este Nadal, pois se eh, vainos a visitar Papá Noel, aproveitando a o pulo das novas tecnoloxías e a oportunidade que nos brindan as aulas CEMIT da Xunta de Galicia, que en esta ocasión dennos a oportunidade de que dous colexios que nos tocan no Cómputor eh, Xeral de Galicia, pois eh, teñan a oportunidade dos nenos e nenas de Ribeira de a través da videoconferencia saludar a Papá Noel. Que